O luns arrancará un novo curso escolar, pero non en todos os coles. A AMPA do Colexio Ana María Diéguez de Asados decidiu por unanimidade non enviar ese día os seus fillos a clase como medida de presión para que a Consellería de Educación atenda as súas demandas. A Consellería é sabedora da situación de que este cole vai a empezar con 0 nenos o próximo día 8, pero non se puxeron en contacto con esta AMPA. Dende a AMPA din que levarán esta decisión ata as últimas consecuencias. Seguen insistindo e pídenlle á Consellería que dote o centro dun profesor de Pedagoxía Terapéutica e outro de Audición e Linguaxe a tempo completo, así como un docente para desdobrar a aula de quinto de primaria. Nós o que pedimos sería que se leven a cabo os acordos e que se cumpla a normativa vixente e nos doten dos profesionales que necesita o centro para que a atención aos nosos fillos sea a correcta que lles corresponde por lei. O que estamos solicitando é un desdoble para unha aula de primaria que ten un ratio de 28 alumnos e máis que se cubran unha plaza de PT e outra de L, porque as horas que están impartindo no centro no curso pasado non eran suficientes e neste curso creemos que ainda van ser máis insuficientes que o ano anterior. O que falamos e acordamos coas familias é que chegado o punto de que as nosas demandas non foran escoitadas, pois solamente nos quedará plantarnos diante de Consellería hasta que alguén nos reciba e nos escoite e nos dé as explicacións pertinentes de por que este cole non se está dotando dos profesionales que lle corresponden. Se o acto reivindicativo se prolonga no tempo e co fin de posibilitar a conciliación, a AMPA do centro xa anunciou que sufragará un servizo de monitorado para atender aos nenos daquelas familias que o precisen.